Ola, eu son Raquel. Hoxe presento vos o book trailer dun libro chamado Pituxa, a fantástica nena das cacas de ouro, escrito por un bolígrafo. A nena protagonista chama-se Pituxa, a cal ten uns pais con uns problemas económicos moi altos. Eles deciden ir vivir á casa duns familiares. A Pituxa non lle gustou nin gusta nada este cambio, porque ali nadie quere ser seu amigo. Un día, Pituxa comeza a facer unha caca moi rara. Unha caca de ouro, polo que cambia a historia e todos queren ser os seus amigos e facerse coa caca de Pituxa. Este libro está escrito por Marcos López. Marcos naceu en 1975 en Vigo e é escritor. Un libro moi famoso del é Fonte de Esperante. O meu persoaxe favorito é Pituxa, porque sabe salir de todo con unha sonrisa. A min este libro gustoume moito. Se queredes saber como acaba, animo vos a leelo.